emitindo en directo e gravando as conversas, porque unha pena que todo este coñecemento quede aquí nestas persoas e se marche. Entón, hai xente que non se puido achegar ao espazo e que está visualizando na distancia, e despois este é un repositorio que queda tanto para nós como para vos, para levar a calquera lugar e usalo. Nós somos unha comunidade de cultura libre, entón todo isto é para collelo e expandilo así, e sementar, non? Todo o que se diga aquí. Vamos a ver. Pone, yo venía a una mesa redonda, bueno. 15 minutos es muchísimo. Pero... Bueno, pues mucho gusto. Yo soy Andrea, aquí Fran, los representantes del grupo de crianza del Valmiñor, que en realidad no es nada excepcional, simplemente que a raíz de que la Casa Colorida se creó y estuvo allí el espacio disponible en Miguel, buscando padres que quisiesen compartir espacio para estar con los nenos por las tardes, ¿no? Un poco queríamos que hubiese un lugar de juego libre para ellos. Entonces, en principio, la propuesta fue pues, quedar allí en la Casa Colorida y ahí hacíamos una actividad y fue pues como la manera de ir conociendo pues a los padres, ir buscando un poco de relación entre los nenos, pero luego vino el verano y ya los niños pues necesitaban un lugar un poco pues para expandirse y en el Valmiñor lo que hay es playa, un monte y bueno, empezamos a reunirnos, además de la Casa Colorida, pues en la playa y un poco con la idea de que los niños eran los que decidían pues qué había que hacer. Y obviamente se creó un vínculo entre padres, ¿no? Que ahora pues somos un grupo ahí de gente simpática que quedamos y nos reunimos pues para hacer otro tipo de actividad. Bueno, hicimos una asamblea que tú la tienes muy fresquita, ¿no? Sí, fixemos unha asamblea aos pais. Máis ou menos o que decidimos, que eu recorde, aparte un montón de cousas que non cumplimos, non? O que sí que quedou un pouco claro que queríamos ser un espazo, porque aí nos juntamos xente que teña nenos escolarizados con nenos non escolarizados, non? Claro, os nenos escolarizados eu creo que tiraban un pouco máis ao xogo libre, o sea, unha actividade xa viñan de actividades hasta arriba, non? E as nenas non escolarizadas, pois tamén xogaban ao xogo libre, que igual eran un pouco máis atentas a unha actividade, non? Ou tal, dependendo, non? Pero bueno, entón creamos que nos puxemos de acordo en crear un espazo no que tanto nenas e nenos non escolarizados como escolarizados puderan, o sea, os escolarizados que tuveran un sitio moi diferente á escola, viñamos falando a Andrea e eu un pouco, temos que viñesamente, non? Dicimos, pois, es que non son de escola nada, o sea, non temos nada que ver con unha escola, non? O sea, simplemente, porque foi así, os nenos e as nenas empezaron xogo libre, as actividades non lles fixeron caso. Entón, e cos nenos os nenos non escolarizados tuveran un espacio para estar, normalmente os nenos escolarizados, os nenos non escolarizados, polas mañáns están coa familia.
Entón, pois, que tuveran un espacio máis amplio, non? E xuntando as dúas cousas, pois, foron decidindo os nenos, como decía Andrea, e iso. Creouse ese espacio. E o que sí que viñamos tamén falando é a afinidade que collemos, que foi, al final, un espacio tanto de crianzas como de adultos. E fomos collendo certas afinidades, non? E así, e os nenos sí que deciden o que van a facer e nós o facilitamos pois, mediante o WhatsApp ou correo electrónico, así. E pouco máis, non? Sí, ahora mismo nuestros hijos duermen cada día en una casa de otro, entonces más o menos tenemos 4 días libres por familia. Y bueno, son una pandillita que cuando van a la casa colorida, que últimamente lo están pidiendo, pues van un poco de destroyers ya, porque ya son, pues eso, pandilla y ellos deciden qué hacen, si van a la playa, si van al monte y nosotros estamos un poco ahí pues acompañando. Y bueno, y a ver en qué termina esta historia, ¿no? De momento pues estamos ahí facilitando la quedada y los miércoles pues son sagrados, son de los coloridos, ¿no? Que ya tienen. Y nada más. Sí, no, o que sí pretendemos é ser un grupo aberto. Ah, bueno, sí, claro. Quien que se quiera unir. Eso pretendemos, o que non sei, pero como diría eu, co paso do tempo, pois, si hai máis afinidades, máis cousas, non? Por exemplo, como que somos un núcleo que temos claro que os nenos o xogo libre ven, que si quere, o sea, a autorregulación e non de directividade, non? O sea, que si queren pintar, que pinten, e se non, tal, mentras que, por exemplo, ao ser así moi aberto e tal, pois hai xente que pinta e tal, non? E ben que nós non lle seguimos, pois igual síntense un pouco tal, e tampouco vamos insignando por aí o que hai que facer ou non o que facer. Nós o facemos e punto. Un poco muy natural. Ellos deciden. Y lo que sí que está pasando últimamente es que a raíz de que se creó el grupo de crianza, que nuestros hijos tienen más o menos, están desde los 6 a los 9, ¿no? Más o menos el grupo, ese es el margen de edad, pues cuando se quieren integrar nenos más pequeñitos, ellos sí que se ven, pues como que no encajan, ¿no? Estos nenos ya tienen su ritmo y ya no, pues con los pequeños no se quedan mucho. Entonces ahora se está creando un nuevo grupo de crianza pues de nenos más pequeñitos. No sé si están quedando la colorida, pero sí que sé que hay intención de aparecer por allí, ya te aparecerán unos cuantos, de como un nuevo grupo de crianza en el Valmiñor, pero con nenos más pequeños. Entonces, lo que sí que es destacable y está genial es pues que existan espacios donde poder reunirse y bueno, y que sucedan estas cosas. Y nada más. Muchas gracias. Vou introducir un pouco, porque outro día, tratando de dinamizar a roda de conversas, por exemplo, de estas outras institucionalidades, porque isto é unha institución, son as persoas que teñen unhas pautas concretas, que se asamblean, que teñen unha forma de organización, que teñen unhas roldas de correo, que teñen esa forma e esas metodoloxías. A Semente ten esas outras. Andrea e Larry contan máis ese proceso de intercambiar coñecemento, experiencia, o que for, dende a crianza. Semente un pouco máis dende o ensino, porque ten un outro obxectivo tamén máis específico e unhas necesidades de organización e de estructura que lle levan a estar nun lugar concreto, cuns pagos, con o que for. Cada quen ten eso, as súas simboloxías, os seus obxectivos, pero son un monte de organizacións e institucións diferentes, non? Falamos de crianza, de ensino, e nós, en Imaxinaria, non traballamos moito crianza polo perfil dos colectivos que somos,
nin ensino, pero temos tanto a ver, porque na hora de traballar con estas cousas e crianza, estar, por exemplo, dentro de Casa Colorida en Imaginar, de repente eu miro un monte de nexos, e o monte de nexos, así, a canle fundamental está en que somos outras institucións, nós fundamentalmente o que facemos é pesquisa e divulgación do coñecemento, non? Destas outras formas de institución, destas outras formas de organizarse, estas outras economías, do que for. Pero no ámbito este de socializar o coñecemento, pois nós estamos en pesquisa. De repente hai eses tres nexos brutales, digo, estas tres formas de lidar co coñecemento na crianza, o ensino e a pesquisa, están ligadas dende a estrutura de institución e dende a necesidade de compartir peer-to-peer fora do sistema convencional, non? Nos levamos un tempo, estes colectivos de Imaxinaria, tratando de un pouco o que vos contábamos antes, a través de que xeito nos podemos visualizar, visibilizar toda esa cantidade de datos, dato libre, compartillamento aberto, non? Toda esta cantidad de experiencias, datos, coñecemento, ensino, todas estas propostas, como se comunican neste territorio galego do xeito máis fácil. Nos lidamos moito con tecnoloxías, que o xeito que miramos é claro, o grande tren este de mainstream, todas estas propostas de comunicación de institucións que pesan tanto na sociedade convencional, como facemos para facer saber que estas outras cousas existen, xa non coa mesma forza, pero polo menos tratar de, non sei, de facilitar un pouco mellor. Entón, o noso forte un pouco máis é a capacidade de rede que temos a través deste tipo de feira, tratar de xuntarvos aquí e poñernos a falar e recoñecernos, e as tecnoloxías. Traemos aquí unha proposta de sistema de estudos independentes, que quen vai a presentar mellor vai a ser Man e Sauco, quizáis conceptualmente máis Man e máis tecnolóxicamente Sauco, os dous, pero non sei se se comprende ben, é complexo, cando falábamos de economía, que levamos un día e medio falando tamén de economías, de repente alguén se centra na moneda, alguén na horta, cando falamos destas cousas son sistemas tan complexos, non? Porque son ecosistemas. Neste sentido estamos facilitando un ecosistema dese outro coñecemento invisibilizado, silenciado, porque non importa un galego, porque a quen lle importa que o neno sexa libre, porque a quen lle importa que hai unhas pesquisas. Bueno, pois tratamos de facer esta proposta para visualizar e visibilizar e divulgar mellor, conectarnos. Sí, bueno, eso, comezamos a fornecer unha especie de, o que en principio era unha especie de programa de estudos, logo pasou no sentido de ofrecer unha especie, pois, de algo intermedio entre o que pode ser un máster e unha formación libre, popular, ¿no? Sin máis, como que o máster está demasiado cargado, ¿no? De expectativas e intereses, e por outra banda o que se soe entender como universidade popular, pois está ben por unha banda, pero tampouco nos satisfacía del todo, porque había moitos temas que de innovación ou de contemporaneidade ou de saberes emerxentes, digamos, que non se trataban desde a Universidade Popular, non? Tampouco a mercantilización pois nos parecía unha solución, non? Porque parecía que só había un pouco esas dúas opcións. Entón, bueno, o que vos quería así presentar un pouco era sobre todo, pois, por unha banda un pouco a contextualización disto e sobre todo tamén cousas que estamos facendo durante este tempo, pois diversos colectivos, para que vexamos un pouco así, pois, bueno, o ámbito no que máis ou menos nos movemos a xente que estamos traballando e colaborando xuntas, non? Basicamente, o sistema de estudios, o sea, verdadeiramente o paso de facer un programa a facer un sistema era un pouco porque decíamos que, o sea, que nos dábamos conta de que máis que enfocalo nos contidos, quizáis habería que enfocalo un pouco pois na forma de abordar os contidos e por un lado podería parecer máis ambicioso ou máis grande de afrontar, ¿no? Un sistema, digamos, pero por outra banda era como máis concreto, creo eu,
porque teñamos que definir soamente, bueno, non soamente, pero sobre todo os protocolos, non? E non tanto que vamos a meter dentro. Bueno, aínda así, o que vou a falar agora tamén de contidos, ou sobre todo de contidos, pero vamos a tamén a pensar, e xa máis con que tocará Saúco, as tecnoloxías tamén. Entón, bueno, pois bueno, partindo un pouco desa disyuntiva, pensábamos tamén que eso, como abrir o código do que pode ser o coñecemento e a certificación do coñecemento, como pode interactuar esa codificación co seu entorno, é dicir, non tanto ser unha cátedra nun sentido descontextualizado e que parece universal, vamos a decir así, ¿no? E sino máis que verdadeiramente o coñecemento este certificado por unha aplicación, é dicir, por unha repercusión no seu entorno que pode ser territorial, máis tamén social ou cultural, non? Nese sentido tamén como de emancipación, pois eso, dos povos, das comunidades, das culturas, porque senón é un pouco como que se quedaba aí nesa especie pois bueno, pois de vacío, ¿no? Do coñecemento sin aplicación. E nese sentido tamén nos inspiraba moito a tecnoloxía de P2P de relación entre pares. Aí descubrimos que había unha tecnoloxía concreta que era Open Budgets, que de Mozilla Foundation, e que permitía precisamente o feito de que ti podas adquirir badges, é dicir, certificacións que outros emiten, ao mesmo tempo podas acreditalas, o sea, que te poda servir como unha especie de currículum ou polo menos de carta de presentación e de coñecemento de ti e das outras persoas, e tamén podías crear as túas propias insignias para que outros poidan adquirir, ¿no? E estas poden ser sobre prácticamente calquera coñecemento que un poida pensar, ¿no? Logo vamos a ver que maneiras hai de utilizar esta tecnoloxía de Open Badges bueno, que podes ao mesmo tempo usar o que outros xa teñen desenvolto, e etc. ¿no? E esta tecnoloxía nos permitía tamén insertar metadatos nestas insignias, ¿no? É dicir, non solamente a insignia como un contido sen máis, sino tamén como un nodo de relación que articula pois diferentes enlaces, digamos, o sea, a partir de aí xa se abre un pouco toda, digamos, as posibilidades de programación que poidamos chegar a desenvolver ou que outros poidan chegar a facer, mais de por sí é aberto, ¿no? O sea, que son moitas posibilidades, ¿no? De como vincular esa adquisición de certificacións, como facer que repercutan pois noutros espazos virtuais ou tamén reais, ao fin e ao cabo, ¿no? Pero vamos, a través da información comunicala con outros elementos. Entón, un pouco así, cousas que veñamos desenvolvendo para que vexamos un pouco tamén o carácter diferencial, ¿no? Do coñecemento, o sea, como ese espacio que queda un pouco abandonado por o sistema, ¿no? de xeración e distribución do coñecemento como é a día de hoxe, pois estábamos pensando en cousas que estamos facendo aquí, pois como tema de electrónica do yourself, e mañá Carlos está facendo un workshop polas mañás sobre isto e que, bueno, basicamente todo o mundo xa de antigo do do it yourself, aplicado tamén a electrónica, a creación de circuitos algúns preestablecidos e outros incluso pois sin preestablecer, o sea, de atopar cacharros de pouca voltaxe e poder fabricar con eles pois novos dispositivos que poden ser lúdicos, mais que, bueno, que en realidade tamén teñen a capacidade de ter outras funcións, non? E de reconvertir calquera aparello que tú teñas na casa pois en algo que a mellor non esperas, non? Evidentemente, todo o que é a cuestión tamén de diseño de circuitos que ademais, por exemplo, un proxecto que está a desenvolver outro compañeiro aquí en Alga é algo que tampouco está pechado de por sí e que ao mesmo tempo, o sea, que moitas veces consumimos circuitos como que xa preestablecidos, digamos, mas que eso tamén é algo que prototipable e reinventable e que existe máis do que o sea, non hai un límite, ¿no? Verdadeiramente para abordar e xerar este tipo de electrónica, ¿no? E de hardware, en definitiva.
A capacidade de interacción no vídeo tamén é algo que estamos a traballarnos aquí en Alga nos últimos anos e, bueno, basicamente, pois a idea de que o vídeo e a imaxe audiovisual co que nos relacionamos, pois ten tamén todo un código fonte, digamos, subyacente que vai alén da súa, digamos, o seu análise visual e representativo, ¿no? E cada vez máis estamos, digamos, videovisiados por cámaras e estas cámaras poderían servir ou reutilizarse para moitas cousas, ¿no? E unha delas é o carácter informativo que ten a imaxe audiovisual, digamos, pois con digamos, componentes como poden ser cantidade de RGB, cantidade, o sea, pois unha cámara según os valores de RGB que dá ou os contrastes que xera ou a cantidade de movimento, pois nos pode activar unha información que pode activar outra serie de cousas ou desactivar, ¿no? E o mesmo, isto ten desde unha aplicación lúdica e artística hasta unha aplicación pois máis bueno, aberta a posibilidades pois de coñecimento e enriquecimento, digamos, dos nosos entornos, non? Outro eixo que tocamos o de sistemas de información coa rede .imaginaria.org que instalamos o ano pasado nun servidor propio tamén, que é outra componente moi interesante polo feito de, bueno, de vernos co reto de manexar un servidor e como xestionalo, porque, bueno, hai moitas posibilidades e é bastante responsabilidade ao final, pero creemos que tamén é algo como bastante básico e importante e tamén ofrecemos aloxamento web a quen queira e correos electrónicos e ese tipo de cousas. Ben cun subdominio que nos podemos xerar ou ben cun dominio que tamén podemos adquirir. Bueno, tamén en canto a sistemas de información, pois estamos colaborando, por exemplo, con Radio Piratona, está colaborando aquí con Alga e un pouco forma parte tamén desta rede de información e de coñecemento de tecnoloxías coas que nos movemos, ou, por exemplo, Atlántida TV, que é un server multimedia de streaming que tamén colaboramos coa xestión, bueno, co uso do mesmo, basicamente. Somos uns usuarios deste servidor que se adquiriu por crowdfunding aí ano medio. O aspecto máis de cidadanía e participación tamén o veñen tocando sobre todo o colectivo de Ergosfera, que estará pola mañá aquí facendo un microtaller sobre temas de, bueno, en concreto se chama no programa Como crecer na exterioridade. Entón, bueno, un pouco todo o análise urbano, que ademais na Galiza ten uns condicionantes moito e que nos levan a pensar tamén nas posibilidades de despregue e de emancipación ou de as potencialidades en sí deste territorio, ¿no? Como entendelo, como afrontalo e tamén que intereses por parte das administracións hai en legislar, non? En concreto, pois, todo o tema do feísmo é algo que les traballan moito como unha etiqueta, pois, digamos, moi interesada tamén por parte das administracións para estereotipar certo tipo de autosuficiencia e de carácter máis popular da xestión dos espazos, non? Bueno, proxectos de visualización de datos que tamén temos traballado aquí en concreto en Algalab, ou mesmo, non o incluín aquí, creo, o traballo que está facendo dende a praza, en concreto estes días aquí Miguel, artistas que ten convidado, unha convocatoria aberta que moitos de vos seguro que observachedes estes días na difusión do encontro e que, pois, bueno, en concreto plantexa un estudo, unha reflexión, unha interacción coa comunidade aquí de Valladares. Esperamos que mañá nos poida mellor facer unha pequena presentación do que estivo a facer. Mais xa no ámbito bueno, en ecosistema.imaginaria.org tedes tamén un sistema de visualización concreto que funciona con JavaScript, non con Java, perdón, sempre, con Java, que é o típico complemento que tedes que con estas cousas. E
como xogar a unha especie de xogo no que diferentes nodos se relacionan primeiro consigo mesmos e segundo co resto nunha rede que trata que se plantexa a cuestión de como xerar innovación, o sea, que necesita un nodo para ser innovador, ¿no? E a partir de aí, pois, estudamos que tipos de axentes e territorios ten cada nodo, pois, por exemplo, ten un axente que pode ser un axente local ou un experto ou pode ser un visitante dese nodo e diferentes tipos de territorio que se relacionan de diferente maneira con cada axente, ¿no? Entón, a partir de aí, se comeza a xerar, pois, eso, unha serie de interaccións que nos dan unha visualización que nós non poderíamos computar ou, vamos, non poderíamos ver por moito que analizáramos cada un dos axentes, ¿no? Solamente é o algoritmo que nos pode dar, pois, eso, unha especie de big data, ainda que neste caso sexa un exemplo pequeno, bueno, pois a capacidade de desbordar, ¿no? Os límites de posibilidades que nos podemos manexar e a ver que sucede aí, ¿no? E que axentes externos ou condicionantes externos poden favorecer ou non esas relacións que se van dando, ¿no? O que podíamos chamar Common Lab ou espacio de casa colorida, que tamén a maioría de vos aquí pois sodes ben cercanos ou somos ben cercanos, pois tamén como outro ámbito de coñecemento, ¿no? E de xeración de coñecemento e compartimento de coñecemento. Bueno, pois a día de hoxe en Casa Colorida se están a facer diferentes workshops continuamente, é un espacio tamén aberto para propostas e formación e, bueno, tamén un pouco entendemos que o propio proceso de relación, de compartillamento e de compensación en horas, aportación e relación comunitaria en sí, ou pode ser en sí, un coñecemento. Isto explicará máis detalladamente Silvi Sauco. Tamén de cultura limpas de Proxecto de Riba, bueno, non exactamente Estaleiro, que é a editora que está publicando o Proxecto de Riba, pois nos montaron, bueno, xa acaban de desmontar, pero estuveron aí desde despois do xantar, presentando estos libriños que basicamente o que son pois eso, son como manuais de pensamento contemporáneo no que se afrontan diferentes autores ou perspectivas que bueno, pois que outras publicacións e teñen un carácter técnico no sentido de análise bastante específico, mas ao mesmo tempo, bueno, pois teñen tamén certo carácter divulgativo que sempre está guai, non? Proxecto de Riba tamén, bueno, implicouse desde os seus comezos a principios de 2000 con todo o que é a creación dun espazo online de licencia libre, de publicar en Creative Commons e de entender o fenómeno 2.0 do texto, digamos, alén do libro, ¿no? E alén desa encapsulamento do coñecemento tamén que supoñía pois o formato tradicional, ¿no? Para xerar estes espazos máis comunitarios onde tamén a noción de autor pois se dilúe e se transforma, non muda. Aí, por exemplo, pois surdiu toda esta especie de medio fábula que inventamos os irmáns Hauser, no que, bueno, xeramos unha especie de suxeito colectivo no que nos indistinguimos relativamente. Bueno, en xeral, todo o que supón estudios, o sea, todo o aspecto de cambio de paradigma e de novos paradigmas cognitivos, novas formas de entender a realidade social, cultural, histórica, nos interesan tamén como ámbito de estudio, de formación e de achegamento, como pode ser, pois, eso, o fenómeno, sobre todo, vamos, o que supón o fenómeno digital en relación o sea, en principio, bueno, pois ao sistema tal como ben articulado todo agora, incidindo no feito do coñecemento, non? O sea, como que o fenómeno digital devolve a información ou lle dá de repente a información un carácter que non tiña, non? De relevancia, que non tiña tanto atado agora, pero que ao mesmo tempo reconecta tamén con sociedades tradicionais, non? No sentido de que
permite unha relación máis distribuída, máis singularizada e tamén incluso localizada, ¿no? Como o carácter local e en tempo real da información ten unha plusvalía, digamos, que non existía, ¿no? E que isto, sin embargo, o sea, como que todo o que é o capitalismo do século XX sí que tendía a transnacionalizar as mercadorías, non? Mais agora o fenómeno digital verdadeiramente vira de novo, ¿no? Para unha recuperación dunha mercadoría contextualizada, territorializada ou referenciada, ¿no? E relacionada con estas cousas. Este ano, por exemplo, Fran nos convidou a algúns de nós a un máster, a dar un par de aulas, un máster da USC, aínda que foi en Lugo, máster de servicios culturais, e, bueno, pois tamén un pouco xogando pois, con estos marxes, ¿no? Que pode haber entre o institucional e o non institucional, pois nos interesaba tamén un pouco esta ambigüedade ou este espazo no que tamén poder contaxiar un pouco as dúas partes, ¿no? E, bueno, aí tamén Fran e o proxecto de Montenoso tamén dialogan neste sentido. E, por último, un pouco o tema de enerxía e sustentabilidade, tamén algo que levamos traballando estos últimos tempos e que, en xeral, bueno, pues todos e todas estamos bastante implicados. Pois, sobre todo, bueno, aquí, pois en concreto en Algarab, con algunhas colaboracións que fixemos con Tecnoloxías Apropiadas, que é outro colectivo de aquí de Vigo, que bueno, que están aí dando duro a todos estes temas de bioconstrucción e de sustentabilidade enerxética, ¿no? Entón, bueno, un pouco este é o marco así no que entendemos o proxecto. Ben, Man fixo agora un repaso amplio sobre todo o que se está a desenvolver agora mesmo no entorno de Galicia Imaxinaria. Se ven un monte de proxectos ben diversos, dende os espacios vivenciais, a investigación sobre tradicións ou sobre tecnoloxías máis contemporáneas, a investigación sobre cultura do país conectada co presente e o futuro máis directo, investigacións en norte de Portugal sobre cidadanía, un monte de posibilidades que se están xerando nun área, nunha eurorrexión, non? Que xa consideramos alén da fronteira como un territorio conectado totalmente, que están ficando nos propios espacios, nas propias dinámicas en conexiones entre os espacios, en interaccións directas ou indirectas, que está xerando todo un coñecemento, non? Que non está sendo coordinado para fora de algún xeito, ou que non está ficando dentro dos espacios de institucións aos que estamos habituados, non? O que está falando ese coñecemento que se xera sobre tecnoloxías sociais ou tecnoloxías digitais ou sobre cultura tradicional ou sobre cultura contemporánea que non está ficando dentro das universidades nin está ficando dentro do que as institucións observan como algo a transmitir ás persoas, ás novas xeracións, a algo así, non? Nos que estamos a viver dende os distintos proxectos toda esta realidade que é unha permanente universidade aberta para nós, mediante as nosas interaccións é un proceso moi positivo, non? Porque nos estamos empoderando todo o tempo, estamos investigando e ao mesmo tempo compartindo, non? Estamos recibindo e compartindo o coñecemento. Eu entendo que o proxecto do Sistema de Estudios Independentes naceu un pouco coa vontade de documentar todos estes procesos, de volcalos a unha metodoloxía, a un formato, a unha estructura que pode actuar a nivel da Eurorrexión Galiza, norte de Portugal, dentro de un pouco desa cultura nos que poida ser transmitido a outras persoas, a outros colectivos, que outros colectivos se podan inserir tamén cos seus coñecementos e xerar esa especie de universidade, neste caso imaxinaria, universidade libre, e que precisa duns formatos novos, como nos estamos construindo ese novo paradigma de sociedade, esa nova visión de como queremos vivirnos, de como queremos aprendernos, de como queremos comunicarnos, como queremos economizarnos, pois o coñecemento é
que está sendo unha columna importante nesta Feira Imaginaria, trae este proxecto aquí, que é este sistema de estudos independente. É un sistema porque non é só un conxunto de actividades que se fan aquí a cola, senón que é un sistema porque pretende facilitar mobilidades, residencias, espacios de vivencia, de práctica, espacios digitais onde estes coñecementos que unha páxina de un no blog de outro, e conseguir, de algún xeito, entre todas as distintas medios, sumar o que podría ser unha universidade que non está formalizada como comprendemos unha universidade, senón que está distribuída, como falaba Man, en distintos puntos do territorio. Sí, dime. Aí queremos chegar. É un punto interesante. Se queres podo responder eu. Se queredes... sí, pero, sí. Sí, son a mínima todo isto que falamos moitas veces dentro da tecnoloxía, o que fai aquí, o Algalap e tal, pois claro, un monte de persoas aí na frente vos pode sonar chino, ¿no? O di, non sei sí que eu estaba pensando tamén. Pero é un pouco esta introducción dá conta do vosso propio discurso tamén. O SEI non nace dunha idea que se nos ocurriu onte, é que temos unha necesidade, parte dunha necesidade, igual que vos, por exemplo, dentro da vida, dentro da crianza, estades facendo outras metodoloxías de transmisión de outras cousas e xogando cos nenos de outro xeito, pois nós tamén estamos compartindo coñecemento de outro xeito e ao final os saberes se comparten de outro xeito. Entón, non é unha invención, senón que estamos tratando de elevar ao digital, porque unha canle, a comunicación e todo máis, unha realidade. E esa realidade xurde de todo ese histórico un pouco que contou Man, o que ven sendo feito en Casa Colorida, de repente hai unhas conexións, derriba, non sei que, é que somos un monte, e somos un monte conectado, e somos xa un Himalaya desconectado. Entón, como vamos a facer dende as nosas necesidades e realidades dar conta do noso, pero non pechalo ao noso, senón xa de unha, como nós acreditamos que as plataformas e todo, os esforzos hai que optimizalos e abrilos, facelo de xeito que toda unha Galiza sen norte de Portugal, se poda autoinserir, usar e demais. Entón, un pouco para que introducir aí, porque igual parecía que nos dispersábamos, pero non, son realidades que vivimos. Claro, imagínate, se entramos na conta do que fai derriba, Casa Colorida, taradana, sería o propio SEI que o que estamos tratando de... E agora vamos a explicar a ferramenta en concreto. Vai para aí, da igual, non preciso. Vale. Nada, non sei se quedou ben explicada a pregunta que fixeches, entendo que sí, que hai un monte de procesos que están sucedendo, realidades, non? E a idea é visibilizalas. Como se visibilizan? Mediante unha xestión colectiva, unha coordinación colectiva posible de todas as aprendizaxes que xa están acontecendo e volcalas xuntos nun espacio de aprendizaxe para outras persoas, outros colectivos, outra xente que nin sequera está aquí agora pendente do que estamos a facer, pero que poda chegar a entrar. Entón, temos todo ese coñecemento e agora precisamos tamén de ferramentas para que se xa accesible, para que se xa amable, para que non se xa só un discurso mega tecnolóxico ou mega conceptual, senón que se convirta nunha realidade en que cada persoa, cada colectivo pode sentirse empoderado para decir, bueno, eu estou xerando coñecemento, eu non estou documentando isto, eu estou documentando eu personalmente. Como pode interactuar, que é un punto interesante, como pode interactuar cos coñecementos que están xerando os demais? Un sistema facilita que se xeren diversos programas de estudios como se fose unha, digamos, unha comparación un pouco vasta, non? Pero que como unha persoa podería facer un estudio de psicoloxía e ten unhas materias, unhas unidades didácticas, non? Unha persoa agora mesmo metida nesta rede de coñecemento que se está xerando entre Galicia e Portugal, con todos os colectivos de todo tipo diversos como son sobre coñecemento para nenos, inmersión lingüística ou tecnoloxías ou ecolóxico, bioconstrucción, pois alguén podería decidir que quere estar unha tempada aprendendo vivencialmente na Casa Colorida autoxestión e traballo colectivo e logo seguir con eso desenvolvendo unha cousa con derriba en canto a cultura libre, comprensión filosófica, histórica
da nosa cultura tradicional, logo enganchar con un proxecto que Panchi de Fran Quiroga este facendo con Montenoso ou algún workshop ou máster que este xerando na universidade pero que fique aberto. Entón, imagínate que ti podes facer un seguimento de distintas materias ou unidades didácticas a través de toda Galiza, norte de Portugal, e xerar o teu propio curso ou universidade ou estudio universitario, de algún xeito, chamarlle así, e que non está sendo regulado nas universidades porque non está aí, non chegou, está chegando, non? Hai xa puntos de contacto con algunhas universidades, está ben porque tamén un punto de hackeo desa bella institución, non? Entón, calquera persoa cunha certa capacidade podería empezar a xerar o seu propio plan de estudios que fose dentro dun sistema completo, non? Por eso a mí me gusta considerarlo máis como universidade imaginaria, porque tamén penso que é un nome máis amable de comprender, precisamos tamén liberar os nosos discursos de moita tecnificación e todo eso, non? E falar para que se comprenda a analoxía de unha universidade libre, unha universidade diferente, ou un máster, ou calquera cousa, pero que fica dentro dos nosos territorios reais de vivencia, non? O que estamos a ver aquí, por exemplo, é a punta do iceberg de todo este proxecto, que esta é unha das ferramentas. Outra ferramenta posible que estamos a desenvolver é o de residencias para a xente que quera estudiar. Residencia nun espacio, estancia temporal durante un tempo. Mobilidade entre os espacios, conexión e coordinación de mobilidade con outras persoas que poden estar circulando. É un espacio digital na web accesible para todo o mundo, onde ver todos eses contidos que non son vivenciais. Por exemplo, unha vivencia na Casa Colorida pode ser documentada, máis un curso online ou calquera tecnoloxía así que documentada por algún colectivo pode ficar nunha páxina. Eso ser como unha clase de curso online digital, non? Entón, este que temos aquí é máis ese espacio, esa ferramenta que nos fala da posibilidade de acceder a un curso, non? Isto aquí que creei eu é unha proba, nada máis, sobre un curso, unha idea que estou desenvolvendo sobre arte e cultura libre, a relacións entre a arte do século XX e a posible arte do século XXI, o copyright, os procesos fechados e a traducción en recursos económicos do proceso artístico ou o coñecemento como algo aberto que xera novo coñecemento, que tal. Bueno, esta é unha idea posible de un curso que podría estar acontecendo e que se pode facer vivencial en algo unha parte, se pode ir a unha charla na Universidade de Santiago e todo en conxunto podería dar un coñecemento específico para calquera persoa, non? Tal e como está presentado isto, son cursos con módulos que conteñen unidades ou leccións específicas. Se pode coordinar así. Incluso as unidades específicas dentro de cada curso poden ser combinadas en outro espacio, en outro curso distinto de outra persoa, de outro colectivo. Entón, como poderías usalo? Te poderías dar de alta, inscribirte neste curso, facer unhas lecturas dos contidos que se van a incluir aí, ter un seguimento, imagínate unha inscripción aquí, ter un seguimento dos contidos a través dun grupo de discusión interno, con un foro, con outras persoas que están facendo ese acceso, estén accedendo a ese coñecemento, algo máis vivencial, seguir unha conversa por aquí, estudiar un material, ver un vídeo, un documental ou ler un libro e comentalo, por exemplo. Esta ferramenta nos permitiría facer boa parte desas cousas que non son máis tan vivenciais, non? Entón, despois de eso, poderías obter como unha certificación que falaba Man dos Open Batches de Mochila, é como, digamos, o título, pero non é un título unidireccional, vertical, que será unha institución respecto ao que ti aprendiches ou non, como esa persoa valorou que ti aprendiches ou non, pola asistencia ou porque caíches mellor ou peor, moitas veces. É distribuído, é unha cousa máis de conexión coa persoa e ao mesmo tempo ven de volta. A persoa que vai estar estudiando pode certificar a calidade dese coñecemento e iso pode servir de referencia, de reputación respecto a outras persoas que queran acceder a ese contido. Iso tamén fora da zona de confort das persoas que están xerando coñecemento, que é moi interesante, non? Iso xa en conxunto varias cousas que penso que están coa posibilidade de mudar o que xa comprendemos como un sistema de estudios, non? O que podemos acceder as persoas sobre isto da certificación, un detalliño nada máis.
vai conectado moito na vontade de que isto pode ser compartido en redes, nas páxinas web de cada persoa. Eu teño un coñecemento que adquirín mediante unha vivencia con Miguel Márquez en Porto, despois fixen unha parte, un curso online aquí, e despois estive en outro tempo tendo unhas conversas con Man, e todos xuntos en conxunto teñen un plan de estudios que logo me certifica a mí que eu fixen esa vivencia. E me dan unha insignia, como unha chapiña que eu podo colocar na miña páxina web ou calquera cousa no Facebook ou calquera cousa. Isto leva implícito uns detalles man que a descripción de que aconteceu, que curso foi, unha relación, un enlace sería perfectamente a un universitario. As tecnoloxías de código traballo integrar diversas capas, non, de interacción co coñecemento, a parte de digital, agora mesmo non podemos ver moito máis, está en fase de construcción, digamos que chegamos aquí un pouco coa lingua de fora, porque tamén, non sei se queredes falar un pouco deso vos, toda esta idea surde de bueno, que estamos facendo nós, non? Pois estamos facendo así, por que non facemos un plan de estudios e xa articulamos guai? Bueno, por que non abrimos un pouco máis? Ostras, pois como abrimos, non? Que posibilidades de interacción hai? Houve conversas cos compañeiros de Ergosfera e dixeron, pois nós non podemos facer cursos online, nós temos unha documentación que flipas sobre todos os obradoiros que fixemos, as nosas investigacións con xente que asistiu aos nosos obradoiros, ese todo un bagaxe aí, un fondo documental increíble. Tal, bueno, pois entón tamén pode ser un espacio de documentación, pois por exemplo. ¿No? Entón aí nos vai dando no desenvolvemento pouco a pouco e a aplicación dunhas tecnoloxías posibles que nos deixa de aquí a un tempo ter isto funcionando, pero xa coa vontade de venir a presentalo aquí tamén para ver de que xeito se pode abrir unha discusión posible sobre que visións teñen as persoas que estamos aquí, sobre a posibilidade de xerar unha outra universidade, unha outra institución tamén un pouco, non? Institución, sí. A mí todo institución, todas esas palabras, me encantan. Todo que vai na contra. Porque está así. Nos poderíamos ter todo pois as nosas propostas de programa de estudo, pois Casa Colorida ten tal, Alga ten isto, pero o que pensamos, alén desa necesidade propia, na hora de traballalo e abrilo, é máis que a presentar a Galicia, que unidades xa de coñecemento están rulando, tal, que a necesidade que temos, ofrecer iso así en bloque e forte. É unha proposta, que por iso atraemos a Imaxinaria aquí, a Feira Imaxinaria, é unha proposta de vir a traballar xuntos, porque nós poderíamos ter un pouco a ferramentiña feita, co deseño feito, tal. Pero o que queremos tamén é abrir nun debate para comunicar que esta ferramenta ten que ser ao mesmo xeito, ao mesmo tempo, construída un pouco por todas as unidades, non? Así, os nodos e demais, que poderían facer parte para o deseño propio da ferramenta. É dicir, hoxe presentamos moito unha estrutura, non xa de contenido, nen forma pechada, porque ainda tamén está en debate. Eso que vamos a abrir agora o debate. Como se mete nunha estrutura deste tipo, nun sistema deste tipo, aberto, porque aquí se ten que inserir todo o mundo, non Alga, nen Casa Colorida, é todo o mundo. Vamos a inserirnos nós, pero tamén todo o mundo, non? Dentro duns mínimos, dunhas obrigatoriedades mínimas, non? Hai cousas, todo ten un límite, tampouco pode ver todo o mundo, non? Os límites están na cultura libre, liberar os datos, son unha serie de condicións, non? Pero que ten que ser un pouco pensada entre todos. Nós temos moito avanzado, realmente. Aí estas conversas con estes exercicios que poden xurdir con Ergosfera, que de repente dice, pois isto digital está guai, pero o meu é totalmente empírico. Ou a Casa Colorida de repente é todo empírico e pode facer unha traducción ao digital, claro, pero hai moita vivencia que non pode ser transmitida a través do digital, pero pode ser comunicada a través da propia páxina, non? Cousas do tipo. Un pouco nesta reflexión é que sí que vos queríamos chamar ao xogo. Por exemplo, como pode semente ou crianza facer parte dunha cousa así? Como creador ou como usuaria? Só como usuaria? Pois non, podes estar divulgando as vosas
partillas de coñecemento perfectamente. Comezamos a xogar, non? Que unidade de coñecemento pode estar ofrecendo un grupo peer-to-peer, comunidade pequena, crianza no Valmiñor, nun sistema de universidade libre do coñecemento con unidades didácticas. Pois claro que pode, o que pasa é que se non salimos do paradigma convencional é como difícil miralo. Pero, por exemplo, unha unidade de coñecemento en universidade imaginaria podería ser unha vivencia de 4 horas acompañando o proceso de crianza durante na casa colorida. A xente vai, acompaña e se apropia do coñecemento. E é un coñecemento vivencial que está acontecendo, que ninguén sabe, que alguén que pode estar querendo lidar con estas experiencias de educación libre, non ten acceso se non está en ningún lugar, non pode acceder a él, a esas pequenas experiencias ou grandísimas experiencias, porque ás veces son pequenas porque son locais, pero a experiencia é enorme. Por exemplo, como trasladar ese coñecemento a un lugar para que alguén poda vir e se apropiar del, non? É un pouco comezar a xogar e mudar o chip, non? Eu nada, quería... Bueno, que a mí me xurden bastante dúbidas alrededor o sea, do sistema. Eu entendo que é interesante, mas dúas, así, para ir resumindo, intentando así a ver si... Non, como para conceptualizalo un pouco, non sei, e intentar, vale, todo moi ben todo, non, unha rede e todo, palabras, todo moi ben, sí, pero bueno, ahora, non, quero dicir, eu coñezo, por exemplo, o proxecto de Cidade Escuela, que se fixo tamén en Madrid, era un pouco tamén, usaba o sistema de Open Budget, non? E tamén era como reivindicaba a cidade como unha forma de aprendizaxe, sí, bueno, quero dicir, moi interesante, porque sí que para a cidade aprende, non sei que, pero logo a cuestión, e foi financiado polo Reina Sofía, a cuestión que me gustaría aí tamén é canta xente usou eso? Pois non o sei, pero vamos, seguramente pouquísima. Entonces eu aquí quero dicir, eu, por exemplo, a miña irmá, que está fora de toda esta rede, de todos estes espacios, que utilidade lle pode aportar ela poda poñer un budget na súa web? Quero dicir, vai non poñer, é que non o vai a facer. Ela, porque, de alguma maneira, o que lle interesa é aprender. Quero dicir, porque a muller, pues, inteligente, entonces vai a aprender. Entonces, digamos, ten espacios onde aprender, bueno, pues como estaba a propia rede imaginaria, xa coñece esos espacios ou esa información, etcétera, non? Pero ata que punto ese sistema de acreditación logo vai estar valorizado pola sociedade? Quero dicir, porque agora o sistema tamén universitario o único que ten é, porque, bueno, ten o monopolio de expedición dese título, dese coñecemento, e ese coñecemento, como está con ese título, a xente se acredita que ti tes un coñecemento, non? Claro que é necesario buscar outros modelos que acrediten que ti tes ese coñecemento. Ora, o de Open Budget de Mozilla que non creo que teña utilidade. Quero dicir, non sei se haberá outros, claro, pero vamos, eu ese, non sei. Eu me sinto agora un pouco como nun déjà vu sobre a conversa que tivemos antes sobre o Faircoin coa xente esta que estaba aquí tirando aí a posibilidade de que iso tivese utilidade. Volvo a repetir o mesmo argumento. É dicir, que necesidade tivo a tua irmá de empezar a usar WhatsApp ou Facebook? Por qué? Que dificultade tiña eso? Para que, quero dicir, ao final é a necesidade e a vontade de usar eso é porque está precisando unha ferramenta ou porque simplemente está seguindo unha moda, non? Vamos creer que somos conscientes de todo o que facemos e podemos precisar ferramentas para certificar un coñecemento, porque pode haber uns requerimentos, non? Imagínate que eu quero ir a traballar contigo en Montenoso na universidade, ou un proxecto que teñas na universidade. Quen son eu? Que teño? Eu estudiei diseño gráfico en Barcelona, non acabei os meus estudios. Primeiro para ti, que teño eu? O que podemos ter conversado tomando os viños, ou se cadra eu podo certificarte, mira, eu fixen este traballo con alga durante 2 anos, non sei que, estiven traballando cultura libre aquí. Eu che podo explicar eso? Ou en proximidade é máis fácil, non? Pero imagínate a nivel de territorio galego, norte de Portugal, pois é un sistema de certificación posible. Que temos que usalo? Non. Que podemos investigalo? Sí. Que podemos investigar un sistema diferente de certificación que sexa bidireccional dende as autonomías e dende a posibilidade de ter unha comunidade que acredita nel? Sí. Estamos construindo
non sei, un paradigma diferente de acceso ao coñecemento, podemos tamén investigar nas tecnoloxías de acreditación dese coñecemento dende ese mesmo paradigma, non? A necesidade de usalo agora, pois pode ser que moitos colectivos non o precisen, vai ficar aí como unha ferramenta. Pode ser que moitos colectivos nin sequera teñan que entrar nesta página web para facer o seu desenvolvemento de acceso ao coñecemento, pero xa basta con que estén inseridos un pouco ou afíns a traballar en conxunto con outros, se podan inserir no sistema de estudios na Universidade Imaxinaria, pois xa o poden comunicar, xa poden xerar un artículo aquí con unha documentación, poden compartir nas redes, xa vai estar agregando a todos eses posibles receptores desa información a un único espacio, que agora mesmo non é, non? Sobre a certificación, pois que che vou dicir, tes razón, sabes? Necesidade de usar un sistema de certificación, eu personalmente me pasa o mesmo que cos PAD, os patacos nunha moeda social ou en Coruña, non? Cos patacóns. Pois non os apuntaba, porque me daba igual, porque estaba xerando relacións de confianza e non estaba precisando tal. Se os tivera que usar, os usaría. Cando os teño que usar, non o sei. É un prototipo de algo que pode chegar a ser interesante, que pode chegar a ser máis grande nunha eurorrexión, e unha eurorrexión se vai xerar as relacións de acceso aos coñecementos ou non segundo os coñecementos adquiridos, porque pode haber cosas moi avanzadas que precisen dun coñecemento previo e poden precisar de un sistema de certificación para saber que esa persoa tenga capacidade adecuada de acceso a eso, por exemplo. Eso só unha idea, non? Pero podemos seguir pensando en posibilidades de necesitar un sistema de certificación. Non é nada fechado, tamén é importante que se entenda que son só propostas, que unha ferramenta, unha parte desa ferramentiña ti pensas que non é importante, bueno, pois non a usas, non pasa nada. Outra xente igual si quere usala e ter todas as chapas aquí. E que algún día igual lle valgan para algo, pois igual algún día lle valen para algo, non? Se conseguimos que isto teña a forza que pode chegar a ter dende a alternativa ao coñecemento. Porque, bueno, xa termino. Vos coñecedes experiencias que usen os open budgets de Mozilla que sean que funcionen, vamos, que se estén usando de alguma maneira non masiva, pero, bueno, polo menos con certa regularidade en ese proxecto en concreto, en lo que sea, vamos. Sí que están usando. Ahora, non sei se sabería topar así. Sí, te mandei unha aí pouco. Tamén. Logo te pasamos algún enlace. Ou si queres ir buscando mellor, non sei. Vale, para contestar aí un pouco o que plantexa Frank, o sea, que estou de acordo en xeral, que tamén estou bastante de acordo, pois sí, con esa un pouco esa eiva a moeda digital, de que unha tecnoloxía e as tecnoloxías producen moita fascinación e tamén por eso moito engano, non? Pero tamén creo, o sea, me gustaría situarme aí un pouco no medio, ¿no? Como que tamén, efectivamente, a tecnoloxía diferente te permite xerar posibilidades diferentes, ¿no? Entón, bueno, o sea, que guai a xente que le va currando moito tempo, mas tamén hai novas tecnoloxías que poden abrir novos campos, ¿no? E non lle quita mérito a ningún, o sea, que un pouco aí. Entón, verdadeiramente o tema de certificación do coñecemento pasa un pouco como cos bancos. O sea, hai unha entidade exclusiva que certifica este sistema é un sistema P2P. E do mesmo xeito, pois eso, é un sistema de certificación descentralizado. Si queres, pois, bueno, un pouco esa mesma analogía. Eu creo que eso abre moitas posibilidades. Porque logo o tema, o sea, pensando en que efectivamente ten un carácter de uso, como dis ti, verdadeiramente non podemos pensar en algo así se non estivermos a facer este tipo de actividades, ¿no? O sea, a idea é máis, por eso tamén se pasou un pouco de programa a sistema, no sentido de decir, bueno, máis que pensar nos contidos, non vamos a facer unha proposta de contidos, senón como que xa estamos facendo o podemos contabilizar de outro xeito, ¿no? Entón decimos, bueno, cousas que xa estamos a facer, pois decimos, bueno, pois isto significa isto ou isto conta tanto. Aquí hai este coñecemento que non está acreditado, non está recoñecido, nós podemos contabilizalo. E bueno, e logo, que tamén me parece fundamental, aínda así, pois eso, un pouco que tampouco quede como unha burbulla, sino que teña interconexión con outros sistemas que se están a facer. E para isto esta tecnoloxía en concreto é boa. Pero non quita que, en xeral, alén da tecnoloxía, digamos, o noso carácter de relación institucional, o sea, de cara fora, pois sexa máis vivo, ¿no? E tratemos de fornecer pontes e comunicacións pois con outras iniciativas deste eido que haxa, ¿no? E entón, eso tamén é como fundamental, ¿no? Porque ao final...
Sobre ese punto, por exemplo, as institucións, as universidades teñen un sistema de certificación agora. Cando ti, usando, por exemplo, unha posible ferramenta que construamos xuntos para hackear as universidades, poñernos de igual a igual, que normalmente cando trabemos coas universidades, alguén que non está dentro da universidade está por debaixo da universidade como institución. Se cadra se construimos unha cadeira na que nos poñamos de igual a igual con a universidade, esa universidade te vai a ter como un igual se tes todo un complexo sistema de ensinanza, de certificación, e todo eso te pode tratar igual, como igual. Pode ser interesante dende ese punto, alguén pode non acreditar neso e darlle igual. Non ten que ser tampouco unha obriga, non? Penso que todo o que estamos a construir é modular e distribuído tamén coa posibilidade de utilizar ou non esas partes, non? Eu só quería apuntar así unha cousa. Ese debate o temos o tempo todo. Por que temos que acreditar? Se somos víctimas da acreditación universitaria formal e nos comezamos a acreditar e tal, non sei. Pero eu, por exemplo, estou chegando a un punto co tema dos Open Budgets, todas estas insignias e chapas e acreditación e validación, a un punto en que a tecnoloxía que estamos topando non é a incerta. A incerta é a comunicación do que estamos facendo. Non estamos atopando a palabra, as palabras que están definindo esas outras formas de topar ese coñecemento, de saber quen é o que te pode transmitir ese coñecemento, fora desas palabriñas que están tan viciadas e manidas e ademais desvirtuadas, non? Porque certificación xa o temos como unha palabra negativa. É tipo, certificar quen, porque me vas decir ti o que Entón, eu estou mirando que a nosa crise vai máis por aí, que non estamos topando a palabra do que estamos construindo. Porque a construción de verdade dun sistema que poda ser aberto para que calquera poña o coñecemento ao servizo, que calquera que se sirve dese coñecemento pode decir, guai, me molou, me sirve esta parte en ecoloxía, que vivín en ecolectivo en Vigo, ten un coñecemento guai e son eu quen o vai a decir, non vai ser nin a Complutense, nin o Concello de Vigo, son eu que o vou a decir. E o colectivo ten, imagínate, poño o colectivo porque é un grande colectivo que está en Vigo facendo e me apetece referencialo. Pero, por exemplo, o colectivo tería unha insignia, que xa estou coa palabra que non me mola, porque non é eso, ten unha referencia, imagínate, ten esa referencia de ecolóxico, distribuído, comunitario, todos eses tags, nomes, insignias, referencias, validación, o que for, teñen que estar en algún lugar para que eu saiba que iso está aí, non? Entón, ten esas insignias. Eu que paso por aí, me vou a servir do coñecemento, vou a ter esa experiencia. Como lle comunico eu a xente que esa experiencia foi guai? Pois con este tipo de señiño, de tag, de que? Para min o que está faltando aquí, de algún xeito, é esa boa comunicación, esas palabras certas. Porque realmente o que estamos levando á plataforma é unha cousa que se dá. Estamos traducindo a realidade do que se dá. Oye, quen está no Miñor, quen teño perto do Miñor que este facendo prácticas colectivas en ecoloxía con tata. É colectivo. E quen lle está dicindo? A Casa Colorida. Por qué? Porque a Casa Colorida foi unha tarde ali. E lle está dicindo que o mirou, de algún xeito, eu teño como xa esa chapiña. Eu fun o mirei, participei, eu che digo que eu teño unha acreditación para esta persona. Non lle foi a preguntar ao meu pai, que do PP, non sei que me viu a preguntar a mí, porque eu, de algún xeito, para esa persona estou acreditada. A palabra acreditada é o peor, pero en galego e en castelán é a que temos. Eu penso que a nosa crise máis de comunicación que de proceso en sí. E aí, inteligencia colectiva nos estamos comunicando o tempo todo en novas palabras, en novas narrativas, porque as narrativas convencionais non nos están representando. Eu penso que temos unha falla comunicacional grande aí. Estamos collendo palabriñas un pouco que non nos están representando moito. E esa cousa, ese medo que ti tes aí, ese debate o tivemos. E o temos que ter e o temos que levar a todo lugar, Non sei se alguén quere preguntar algunha cousa máis. Sí.
Sí. Sí, sobre o tema da certificación hai algunha cousa máis que podemos apuntar despois, pero dalle. Moita tecnoloxía. Pois que eu creo que o problema da acreditación un pouco é que todo o sistema, digamos, de laboral e todas as oportunidades e formas que temos para gañarnos a vida, digamos, na vida práctica, ao final dependen do sistema de acreditación que está basado en nas universidades, en empresas e cousas recoñecidas. E ao final, o sea, o problema, a propia palabra acreditación, que significa é creer, ¿no? En crees. E crees unha persoa que te ven, por exemplo, que quere o teu posto de traballo e que non coñeces, e o que buscas é, pois, por exemplo, que teña pois, unha formación pois, na Complutense ou unha empresa moi prestixiosa ou que sexa. Entón, eu creo que o problema está en que, pois, en xeral, todo o sistema laboral non sei, a sociedade en xeral funciona desa maneira, que como que en lugar de prestar atención á persoa que chega e fala contigo, pois está baseado en como unha acreditación centralizada, ¿no? Por así por dicilo brevemente. Eu creo que basicamente, pois, ao mellor, cando intentamos facer novos proxectos como a Universidade Imaginario, así, pois, ao mellor hai que ser un pouco prácticos e pensar que claro, que estaría ben que non fose así, pero que na vida real, se queremos ofrecer algo útil ás persoas, pois claro, hai que aceptar que pois que, non sei, a sociedade como é, ou seja, que bueno, que a mellor hai que tentar buscar un híbrido, non? E non directamente dicir, no, sí, que funciona así porque solamente acreditan se es da Complutense, se dis que es da Universidade Imaginaria, ninguén te vai tomar en serio, pero non nos dá igual e funcionamos así. Pois, bueno, mellor se pode buscar alternativas intermedias, non? E bueno, ser un pouco pragmáticos, é un pouco o que estaba pensando en relación a todo isto. Olá, eu não há preparado nada, mas também queria dizer algo, sobretudo para os coletivos que estão aqui presentes, e também pensar no meu coletivo e de que forma o sistema de estudos independentes pode empoderar nossos coletivos a ser capazes de produzir e de estar mais próximos, no nosso caso da Associação A Praça em Porto, de estar mais próximos da comunidade também. Ou seja, o facto de vir uma, duas ou três pessoas que num ano nos vêm acompanhar e receber uma formação descentralizada, isto nos vai empoderar e nos vai tornar mais capazes também, porque temos força extra que está no sistema também de aprendizagem, mas está aprendendo fazendo. E isto queria deixar esta ideia. Queria deixar um pouco esta ideia porque para o meu coletivo em Porto é importante estar participando em SEI. Tinha uma outra ideia, mas também um pouco dentro deste ponto de vista dos coletivos mas vou dar a palavra a outro. Sí, eu creo que o punto... Ahora, mira, pásale a Alba, por favor. Eu creo que o punto aí, sobre todo do uso, que tamén me quedou antes un pouco aí tal, era que, o sea, como que efectivamente, por unha banda, xa estamos empregando este tipo de... O sea, xa estamos funcionando en certa medida nesa, digamos, a ese nivel de xeración de coñecemento, aínda que tamén o propio sistema debería de ao facer aumentar, ¿no? esta produción, digamos, que xa estamos a facer. Mas, por outra banda, creo que tamén é moi importante todo isto que decíamos de que teña, o digo un pouco por teu comentario tamén, que teña unha aplicabilidade, pois eso, manter relacións con outras institucións e tamén fomentar o feito de que verdadeiramente os proxectos sexan aplicados, non? O sea, que verdadeiramente tamén respondan a demandas que xordan de, bueno, pois aquí necesitamos pois este tipo de coñecemento porque, non sei, porque temos un tipo de planta
que hai problema con... Entón, necesitamos saber coñecer iso. Entón, ese coñecemento na universidade non está tampouco, porque non está contextualizada e non responde a demandas concretas das comunidades. E nós podemos facer que sí que teña máis esa repercusión, ¿no? Que todo é todo aspecto de innovación, o sea, o coñecemento como investigación, pero tamén como innovación. E a innovación responde a retos concretos. Eu só queria terminar a ideia que me tinha escapado e que agora chegou. É que também para, eu falo de minha associação, é muito difícil encontrar personas formadas dentro das universidades que consigam vir com uma preparação que eu considero mínima para trabalhar conosco. E aqui, quando nós estamos inseridos dentro deste sistema de estudos, nós, de alguma forma, estamos formando nossos próprios colaboradores futuros ou até mesmo dirigentes de outras coisas, porque também lhes estamos dando a hipótese de experimentar nossas ferramentas. E se eu sinto perfeitamente que quem chega de uma universidade com um grau não está minimamente sintonizando com as problemáticas que eu me quero dirigir, eu tenho que fazer um sistema de estudos onde eu possa encontrar e preparar pessoas que possam colaborar comigo no futuro. Era só isso. Eu era por cousa da acreditación, que eu só quería, por se aporta algo ou non. Veño das artes e sí que no mundo das artes o rollo da acreditación é bastante relativo no noso oficio, porque digamos que moitas veces a acreditación que tes non é dunha educación reglada e igualmente tú a inclues no teu currículum ou que sexa e conta, porque son coñecementos que tes. E eu penso que para nós a acreditación é a túa capacidade de traballo, é como que decías tú, se necesita este coñecemento, como se aplica? E a min a veces me parece que el pánico de la acreditación se ha generado la titulitis e todo isto, e a min a veces considero que é máis importante non os coñecementos que tes, senón a capacidade que tes de desenvolvelos e aplicalos. E dá igual se aprendeches nunha universidade de libro, nunha universidade homologada, tal. Entón, a mí me parece que como darlle fe a unha acreditación que se basea máis na experiencia e na aplicación do coñecemento. Nada, era un pouco por aí. Nós, por exemplo, nas artes, a maneira que tes como de expoñer o teu traballo, a veces é facer un dossier de traballo, non é tanto estudiar na Escola Superior de non sei quen, título en la Real, No, che fago un dossier do meu traballo, dame unha oportunidade de desenvolverme contigo e entón, para min, esa acreditación ten moito máis valor real que un papel. Quería falar unha cousa, bueno, varias cousas. Por un lado, penso que está guai que estamos facendo moitas veces eso de reapropiarnos da linguaxe, non? E reapropiarnos significa mudarlle o continente a esa palabra, non? O contido, perdón, o continente, como máis acreditación, bueno, acreditar, resumilo a buscar a raíz que significa acreditar e creer, non? No que estás facendo. Cando estamos nun grupo pequeno, é moi doado porque estás facendo a vivencia con esa persoa. Nun proceso artístico non precisas unha acreditación, senón que precisas un traballo que poidas amosar. E eso ninguén cho quita, non vas a ir a actuar a un sitio se non sabes o que vais facer, porque igual chegas ali depois a fumar un pitillo e xa está, non? Nos está pasando probablemente coa acreditación o mesmo que nos pasa moitas veces cando falamos da economía social, non? Que nos centramos na moeda. E a moeda para aquí, a moeda para lá, como é a moeda, como non vai ser a moeda, é unha ferramenta de confianza neste sentido. É igual que unha moeda social, unha ferramenta de confianza. O ideal é que vivésemos nun mundo onde nos creáramos na palabra do outro, non? Iso antes era moi importante, a palabra da outra persoa, agora hai contratos. Como nos reapropiamos de un proceso de transición e precisamos mentres ferramentas que nos axuden a non só que xerar confianza, porque a confianza, traballar confianza per se, sino xerar unha comunidade que acredite e que insira uns principios, unhas éticas que se volvan sólidas e reais e que recuperen a palabra das persoas ou a confianza das persoas. É un proceso de transición. Agora, para chegar ali, precisamos construir ferramentas, reapropiarnos de ferramentas, mudarlles os xeitos, as orixes e todo eso. Sobre eso,
Isto é un porqué, non? Por que precisamos unha acreditación? Como seramos unha acreditación? Ou que é este sistema de acreditación que nos podemos chegar a construir nun coñecemento libre e aberto? Pois ten unha diferencia principal co que está a acontecer nas institucións grandes, nas universidades, que falábamos antes, que é vertical. Nos queremos xerar un sistema de acreditación horizontal, que non veña imposto por un poder que ten limitado o acceso ao coñecemento moitas veces, e aí poderíamos falar de licencias de acceso ao coñecemento incluso, non? Pero, bueno, aí xa hai un cambio de paradigma. Nos estamos reapropiando de algún xeito dun sistema de acreditación. Se inserimos uns principios, temos un xeito diferente de usalo, empezamos a usar esa palabra tamén nos podemos crear unha realidade que esa palabra de acreditación ou certificación ou credibilidade ou confianza non sexa algo negativo, non? Sino algo, pois o que falaba antes, unha ferramenta de transición a ese novo mundo posible. Nos aquí estivemos desenvolvendo como que creo que é unha cosa interesante apuntar agora, unha idea tamén máis a lanzar sobre todo isto que surdiu agora aquí, o como un se aproxima a un saber, non? A como un se aproxima a unha vivencia nun espacio ou nun colectivo o que a outra persoa sabe. Pois pode haber 3 niveis, non? Que nos estivemos investigando un pouco, que sería un nivel primeiro básico de achega a ese coñecemento, pois ti estás dando un curso de teatro no teu espacio, eu veño e fago un obradoiro de 2 tardes sobre canto teatral, non? Por exemplo, que me deras ti, ou interpretación, tal, calquera cousa, dime ti, non? Paso 2 tardes facendo algo contigo, bueno, é un coñecemento básico, non? Eu me acheguei a esa posibilidade, ainda teño, podería seguir estudiando, podería seguir practicando, podería estar máis tempo contigo. E ti me poderías decir, bueno, tipo, tú estiveches aquí 2 días comigo, algo pillaches, te achegaches a ese coñecemento, eu podo certificar que ti te achegaches a este coñecemento. Se cadra eu con eso xa podo ir a un curso de outra persoa e dicir, eu non veño de novo, eu xa estive 2 días con Alba traballando isto. Eso é unha certificación. Que podemos chamar a Alba para que mo diga ou ti me podes decir, eu te certifico. Así vas a outro lado e xa o saben, non? Outro segundo nivel sería un de achega, outro de uso, onde ti estás xa facendo unha vivencia grande, estás collendo ese coñecemento non só achegándote a él, sino que o estás usando, estás practicando con esa persoa, pasas un tempo máis longo, e xa ese coñecemento xa chega con máis profundidade, non? E despois podría haber un tercer nivel onde eu collo ese coñecemento que ti compartiches comigo e ser un novo coñecemento o desenvolvo, un nivel de desenvolvemento, non? Un terceiro nivel máis avanzado onde eu collo todo eso que aprendín aquí e alá contigo cos outros e fago unha cousa nova que retorna ao común en modo de algo aberto tamén, que eu logo podo compartir. A miña documentación dese proceso fica aberta para que outras persoas o estudien e algo así. Eso ser como esos 3 niveis posibles, non? Que se nos ocorreron que poderían ser un punto de partida onde empezar a traballar igual, que pode ser interesante. E algumas dúvidas e que gostaria de perceber se esta arena do sistema independente, de estudos independentes, funciona apenas se prevê funcionar apenas por contacto, por experiência direta entre alguém que faz uma formação, um workshop, um obradoiro de alguma coisa, e se também, mas se não é interessante que exista também um depósito ou uma grande base de informação livre, como uma biblioteca de conhecimentos gerados por qualquer um que esteja nesta sala, qualquer um que tenha conhecimento e que se interesse por ajudar a enriquecer esse sistema de estudos independentes, mas pode não ter a disponibilidade de estar aqui no terreno com os outros e simplesmente pode partilhar conhecimento que tem, algo produzido por si ou algo recolhido por si, mas que venha enriquecer as temáticas centrais que estão lançadas por esta escola informal, não? Porque uma questão que ponho é como, para além da experiência, como pode ser mostrado ou disponibilizado esse conhecimento para os outros que só estão atrás da plataforma, que não podem vir aqui com tanta facilidade, não? Eu não sei se isso está previsto ser
Pensamos varios xeitos. Vou falar en galego. Pensamos que na hora de deseñar as cousas nos poñemos a xogar con realidades. Entón, a plataforma pode servir para comunicar unha serie de coñecementos que van a acontecer en espacios vivenciais, que vai ser un curso así, así, así. Pero pode ter 1000 combinacións posibles, pero vou poñer un exemplo. Un espacio vivencial, workshop con Carlos, electrónica, que vai acontecer en Alga durante todos os sábados de 3 meses. Vale. Ao mesmo tempo, ese workshop, podes asistir somente a eso, ou ese workshop pode ter unha documentación específica apuntada por Carlos, creada por Carlos, pode apuntar ou crear unha información específica do seu propio coñecemento, el xa é creador de coñecemento, e na súa unidade ten un contenedor digital. Ademais de vir vivencialmente, ti tes que ler isto e isto. E como vamos a acreditar que ti o leiche? Porque me tes que contestar a dúas cousas. Non é un examen ou tal. Ou vamos a falar por un Skype, unha hora. Conversamos sobre o texto. Aí xa hai un tal. Ese mismo workshop podes pechalo só para vivencial ou podes facelo aquí e abrilo online. E pode ser ao mesmo tempo, podes facelo dende casa ou podes ter que ir ao espacio. As combinacións as vai a poñer quen vai abrir o coñecemento é a súa capacidade, non? E despois, todo o coñecemento que ten Carlos arredor do seu eido de coñecemento pode estar creando tamén un repositorio de coñecemento permanente ao que ti accedas. En principio, todos os coñecementos desta plataforma teñen que estar liberados e teñen que ser de acceso libre, sempre. Na medida que Carlos poda ir facendo máis grande, comeza por unha unidade de coñecemento. Creación dun obxecto sonoro. Pero ao mes seguinte ten o ceremil lumínico, outro tal, non sei que. Ao final, el vai ser unha escola en si mesmo, unha grande escola en si mesmo, porque vai facendo un repositorio de coñecementos, as formas de achega, de uso e de creación, porque hai esas tres formas. Ti te achegas, ti digo algo aquí e tal, ou podemos, xa ti estás co coñecemento teu e xa estás creando outra unidade, outro ceremil lumínico en outro lugar, xa o estás abrindo e disponibilizando para o común. E todas esas combinacións, quen o decide o que abre o coñecemento, e despois a usuaria, a persona usuaria. Vou facer esta parte, me vou apropiar deste coñecemento de Carlos aquí, pero é que no Media Lab en Madrid amplían o coñecemento del, que tamén meteron esa unidade de estudos en Imaxinaria, ou estamos interactuando coas dúas plataformas, Universidade de Madrid e a nosa, e facemos un circuito, por exemplo, imagínate, Carlos ten 2 ou 3 persoas máis aquí no territorio de Galicia para comunicar un área de coñecemento X, pero lle está faltando, porque non sabe todo do mundo, e en Madrid e en Venezuela hai outras 2 persoas que completan ese coñecemento que ti estás precisando. Entón, ti elises, bueno, imagínate, Carlos pode, que hai múltiples combinacións, conectarse co tipo de Madrid, co tipo de Venezuela, e ademais de crear a súa propia unidade, pode crear un circuito de coñecemento sobre electrónica. E xa non está solo, xa é un circuito que te dice, para ser un experto nesto, mira, aquí, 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 e este é un circuito. Ademais diso, era o que decía Sauco que podía acontecer, estamos só mostrando a puntiña do iceberg. Porque cando todo eso está comunicado con un montón de espacios, un montón de creadores, espacios de residencia, non sei que, o que se pode ampliar en segunda volta é
plataformas que favorezan a circulación dos espacios. Alguén de Lugo ten que vir a Vigo a un pouquiño do workshop de Carlos, a outro pouquiño de coñecemento que pode ser ampliado en Porto, e que outras plataformas liga, outra pasiniña pode estar facilitando iso. Entón, é ese sistema distribuído que ninguén vai pautar, só as nosas capacidades de ofrecer o coñecemento nestas múltiples formas e tamén as capacidades do alumno, alumna, de compoñer o seu propio coñecemento. O que ten de bo, que hai 50 anos non tiñamos, é que estas tecnoloxías facilitan o vivencial, o repositorio, a acreditación, a comunicación diso, a conexión con outros lugares. Bueno, eu cando Man faloume fai moito tempo da universidade, pois eu co tempo fui madurando a idea de un plan de estudos basado na miña, bueno, no meu traballo, que é de compositor. Entón, non sei se está por aí. Entón, para mí a idea máis importante que o coñecemento é importante, pero para un lugar como este, o máis importante é a creación. Entón, claro, eu pensei que o coñecemento podía ser o imán para atraer xente e construir unha comunidade de creadores, que é a idea do Algalab, porque Algalab significa Asociación Galega de Artistas Digitais. Pero claro, aquí non hai artistas digitais traballando, Man, solo está Man. Entón, o Algalab non é un laboratorio de creación. Entón, como facer para que o Algalab a crear, o sea, a producir obras? Entón, bueno, a miña idea é eso, este plan de estudo basado no son, buscar xente interesada en isto. Entón, pois a idea, en principio, é algo que teña que ver con un ciclo de un ano, non? Ten que ser, para min, é importante o ciclo, porque é como o movimento tamén do universo, non? É como o coñecemento etnográfico dun lugar parte de anual. Entón, ti non podes coñecer, por exemplo, como soa Vigo, estudando a sonoridade de Vigo durante unha semana, ou un mes, ou 2 meses. Cambiando a natureza, ou a cidade, ou os ciclos. Entón, a idea é facer 6 bloques, e cada bloque podese dar individual, ou podese facer el bloque completo, todos os bloques. Entón, poño un pouco máis atrás. Sí, os bloques un pouco máis. Aí, ven, audio, fonografía, paisaxe sonora, que é un pouco estudar o son do entorno, estudar o que é o son propiamente. E despois unha parte dele, que son 2 meses máis, e despois entrar na creación sonora. Con todo eso que aprendes nos anteriores bloques, pois comenzas a crear. Desde o principio. Bueno, cada un desos bloques, en teoría, son 2 meses. Cada bloque ten un resultado o que é a evaluación e o que é a acreditación tamén. Porque, como di Alba, é o resultado, a túa obra, é o que eres ti. Oxe, un rapaz cabreouse moitísimo porque cuestionaron unha idea en torno ao que tiña que ser productivo, pero hai cousas que non se poden medir pola productividade. Non sei, ti podes, claro, se ti sembras patacas, pois sí, canta máis patacas, máis gañas, pero se ti escribes poesía, non? É outra cousa. Entón, a poesía. Entón, non podes
as cousas non se poden convertir en un dogma. Es decir, a clave de todo é ser productivo. No. En algunhas cousas. Entón, a idea é que cada como un resultado. Entón, podes baixar un poquinho. Entón, por exemplo, o primeiro, audio, fonografía e paisaxe sonora, ven que teñen os seus puntos, e ao final, ven un proxecto final, que é un mapa sonoro. Coa xente da comunidade é hacer unha recollida de sons e facer un mapa sonoro. E aí aparece, bueno, unha imaxe do mapa sonoro. Un pouco etnográfico, sonora, para despoñer e facer outras cousas. Tamén se poden traballar documentais, moitas cousas, ¿no? Todo eso é un documentación. Pero o resultado é o mapa que é interactivo. Ese mapa se pode expoñer en calquer outro espazo. Se pode levar a Casa Colorida, ou se pode levar ao Marco, ou a Porto, ou a outro país, ¿no? Bueno, entón, nada máis. Non quero tampouco cansarlos moito con eso. Pero como ven, por exemplo, este ten outro proxecto final que é unha exposición de electrónica interactiva. Entón, a idea é que cada un dos participantes cree un proxecto a partir dos proxectos que van desarrollando, e ese exposición e a xente interactúe con ese, parte de unha exposición de obxetos sonoros. Que máis? Pois nada, despois outro é compoñer, facer música, e facer concertos, porque Alga ten un Netlabel, que é con un sello disquero libre. Por lo menos eu teño moita da miña música está aí de libre descarga. Bueno, toda a miña música é de libre descarga. O sea, poden descargar libremente e escoitala. Entón, a idea, por unha parte, se poden facer concertos, por outra parte, se pode publicar en el Netlabel de Alga os resultados de ese bloque de creación sonora. E, organoloxía experimental é inventar instrumentos, que tamén se pode facer, e pensei, e despois, a creación colectiva é tocar un pouco e facer improvisación sonora. E aquí é moi interesante porque tamén se fan exercicios de escoita, isto é máis de interpretación musical. E para rematar, eu pensei facer un bloque máis de discusión e confrontación de ideas, e que os creadores tamén xeren algunha idea en torno ao discurso que, é dicir, ao que queren comunicar como creadores. Entón, eso é un pouco a miña idea. Basicamente, é crear unha comunidade de creadores neste espazo, ou en cualquier outro espazo, pero é o que falta, non? Xente creando cousas, porque, non sei, a xente está moi desfragmentada, non? Ou fragmentada. Sí, gracias, Carlos. Creo que xa están chegando a xente de Berebe, que van a facer un concerto aquí, simplemente nada, para fechar un pouco, si vos parece, moi bo, creo que é bastante claro tamén no exemplo de Carlos como, o sea, eu creo que un pouco toda esa parte que decíamos de repositorio, que tamén destacabas ti, Vasco, verdadeiramente, hasta en grande medida, é algo que non se sae moito do convencional, non? O sea, está ben que xeremos repositorios, podemos ter entrevistas a distancia e é óptimo e vai a desenvolver moito, mas, sin embargo, creo que grande parte da transformación vai precisamente en esos outros dous niveis, non? O sea, achegamento, vale, un repositorio, un consulto, todo o que sexa. E tamén podo ter entrevistas e acreditar xente, mas, verdadeiramente, o que estamos dicindo é que o que acredita é se tú eres capaz de usar, non solamente consultar, sino usar onde tú estás usando isto. Mira, aquí se está usando, aquí se estou usando ese tipo de coñecemento que tú xeraches, eu aquí está, o estou usando. Ou aquí, por exemplo, o estou innovando, o sea, estou facendo un fork, estou facendo unha derivación, non?
Entón, verdadeiramente, aí tamén o podemos detectar. E para detectar isto, a tecnoloxía tamén nos pode axudar incluso a outros niveis. Pois, por exemplo, cantas descargas ten este código que eu xerei? Ou esta revista? Cantas visitas? Cantas ligacións? Todo eso é tamén un sistema de computación que está disponible, ¿no? E sempre un pouco trasvasando esa barrera da consulta, do estudo, ¿no? Para poder chegar a, bueno, usar verdadeiramente o coñecemento, aplicalo e innovar. Un pouco isto. Está en universidade.imaginaria.org, esperamos poder seguir desenvolvendo e bueno, a ICEA e VAR e todo isto. Sí. Tamén, esta é a presentación pública do SEI. É só iso, a presentación pública do SEI. Todo este ano vamos a estar traballando no SEI. Queremos levar o SEI a calquera lugar e traballalo cos espazos, coas propostas, chamade, nos vamos, nos movemos. Se é moi lonxe, pois igual hai que axudar coa gasolina, o que for. Pero dispostos a traballar coa comunidade, porque digamos que nos damos hasta aquí. A partir de agora precisamos interacción, demanda, oye, lle botei un ollo, non o comprendo, pero falei co meu colega que está super interesado, teño 4 colegas, vive con talo, e vamos, e creamos, enchemos de conteúdo e todo máis. Só eso, é crear unha comunidade que vai alén do coñecemento, non? E vai na práctica tamén, pero esta é unha ferramenta máis, o acceso ao coñecemento é simplemente se cadra podemos empezar a construir de novo unha visión integral da nosa posibilidade de mudar a nosa realidade pois a través tamén do coñecemento, como pode ser nas economías ou como pode ser na alimentación, como pode ser tal, xerar soberanía, simplemente, entre nós, non? Xa está. A cenar.